moi cercanas ao mesmo. Este ano se adelanta no tempo bastante e por eso as distintas concellalías desta casa, coordinadas nesta ocasión por a de Cultura, que é responsable desta actividade, van a levar, ou vamos a presentar agora, a serie de actividades que se van a levar a cabo durante estes días. Como todos sabedes, o Entroido no Grove ten unha incidencia importantísima, vincula a prácticamente toda a población, a tradición do mesmo é importantísima e, ademais, daqueles actos tradicionales que se levan a cabo habitualmente, como pode ser o masivo concurso de comparsas, unha participación extraordinaria, a marcha que tradicionalmente no martes de Carnaval se leva a cabo tamén con unha participación masiva, todas as actividades para os máis novos, para os cativos, que tamén gozan de unha importante participación. Contaremos con algunhas novedades máis que agora se vos van a explicar en detalle. Por tanto, queda aberto, digamos, este novo tempo e, como sempre, aínda que non é excesivamente necesario, animamos a todo o mundo a que participe do mesmo. Paso a palabra agora ao Conselleiro de Cultura, o señor Otero, que les vai a explicar en detalle cales son as distintas actividades programadas para esta edición. Bos días a todos, gracias por vir, alcalde, compañeros de goberno. Temos, como todos os anos, a variante que destaca un pouco máis e que, como este ano, para o festivo 14 de febreiro, o Día dos Namorados, pois un concurso que esperemos que teña moita aceptación, que é o concurso de bicos. Un concurso de bicos que mandarán por vía email, non sei como se dice, e se fará o fallo xusto precisamente na noite das comparsas. O día 15 xa se sabrá quen gana ese premio. Despois, polo demais, este ano vai a estar televisado por unha televisión. De momento ainda non está cerrado o tema, pero si vai ser televisado e emitido. Novedades, casi todos os anos se estaba facendo o homenaxe a comparsas de moito tempo atrás, que incluso algunhas estuve mirando, incluso estaban repetidos os homenaxes. Entonces, unha comparsa que foi mítica aquí no Grove, de xóvenes precisamente, que revolucionaron un pouco o contexto de comparsa, porque fixeron comparsas con moitísima xente, incluso chegaron algunhas a ter 140 membros, e non son outra que os Muchachos Boys, onde efectivamente de aí foi un viveiro amplio para moitísimas comparsas de hoxe. En ese momento estaba, por decirlo así, non había como un director, pero sí o director, a cabeza visible era Camilo Gurías, que precisamente, si se confirma hoxe o tema, pois será o pregoeiro do Carnaval e ao mesmo tempo é homenaxeado. Con el, xunto con el, hai elementos importantísimos como Carlos Fabeiro, como outros compañeiros de compasas que agora están ganando premios casi todos os anos. Despois, como sempre, vamos a manter os xoves de comadres, de compadres, o concurso de escaparates, que vou levar a miña compañera Marta, e despois a gran marcha infantil, que será o día 13, onde tamén participa a miña compañera Laura, que se encarga do tema ese, dado que o tema é educación. Despois, a Gala das Comparsas, que esos son xa temas que son, ainda que son privados, intentamos incluir todos os temas que se fan no Grove relacionados co Carnaval,
no programa do Entroido. O Festival Infantil de Disfraces do domingo, que xa no pabellón, a gran marcha, por suposto, mantémola o martes, a pesar de que o ano pasado fixémola 15 días, polo menos, ou 20 máis tarde, e foi un éxito, pero ainda así, sendo un éxito, vamos a mantela o martes, e en caso de chuvia, pois, de mal tempo, pois, entonces faríamos igual, pero o martes hai que mantelo, é o día próximo. O enterro da Sardiña, que sería o venres. Despois tamén hai o venres con Panseiro, outra sala que tamén aposta, que é a Sala Mojai, que, xa digo, hai moita xente que aposta moito polo carnaval sin ser do Concello, entón intentamos tamén axudar isto e incluílo no programa. Despois ven San Vicente, que San Vicente Roza do Pedrol está facendo tamén muitísimo polo tema este, onde fai o festival tamén de compasas, as mesmas compasas de aquí, e o sábado de Xareo. E, vamos, moi pouco máis teño que decir en principio. Destacar, xa digo, que vai a ser transmitida pola televisión, por unha televisión, e que intentaremos que, en fin, que a xente, eu poño unha postdata, que nos deixemos, que a xente do Grove se deixe de temas políticos e temas eso, porque realmente o que temos que facer é que o carnaval funcione. O carnaval non ten color, nin ten nada de ningún tipo político. O carnaval o único que é para agarrarlle o carnaval sin ofender masivamente a nadie e pasalo ben, pero que a xente do Grove que colabore co Grove, que non se vaya para fora e para que diga, porque aquí non hai. O carnaval do Grove creo que é un dos carnavales hoxe por hoxe máis altos de toda a comarca, con premios fabulosos e con moi boa disposición. O que pasa que, en fin, polo que sea, parece que o que é do pueblo parece que non ten o mesmo éxito que o de fora. Eu aposto polo Grove. Nada máis. Moi ben, alguna cuestión, alguna duda?